Se antes falábamos co presidente dos colleiteiros, hoxe falamos cun histórico dos colleiteiros, Eladio Rodríguez de Beade, moi boas. Moi boas, bo día. Un placer estar aquí falando contigo de un mundo tan apaixonante como é o do viño nesta nova edición da Feira do Viño do Ribeiro, onde, para empezar, que che parece o formato, a nova ubicación, a nova carpa que temos? Desde logo mellorou, con respecto a anos anteriores, esta maneira de distribución, cobertos por as carpas, de tal maneira que cando chove se poden abrigar aí, me parece a mellor distribución dos últimos anos. Adega Tarabelo, nunha localidade que historia do Viño do Ribeiro como é Beade. Sí. Contanos un pouquiño como vai esa evolución da túa adega. Bueno, eu vivín en Vigo 40 anos e agora viñen para Beade, porque xa non aturo as cidades. Non Vigo, que Vigo é maravilloso, os meus pais e os meus fillos viven ali. Mas eu xa non quero cidade, quero contacto coa natureza, e temos un viñedo de variedades autóctonas que estamos tratando de maneira quase ecolóxica. Non utilizamos herbicidas, porque son canceríxenos, segundo a miña opinión. Non utilizamos insecticidas, se morren os insectos, morremos todos. A xente non sabe a importancia dos insectos. Para mí, os insectos son os nosos amigos que nos axudan na viña. Bueno, de logo estamos facendo viño, un viño que teña a mínima intervención por parte do elaborador, que se poida transmitir desde o racimo a copa de viño toda a esencia desas variedades e do territorio onde está. Eladio, me comentabas antes que vos embotelláis no mes de xuño, pero hai que indicar claramente que agora o viño do ano pasado está espectacular, está no momento óptimo. Bueno, eu sempre defendín iso. O paradigma era que os viños galegos non duraban. Entonces eu fixeme preguntas simples e preguntarme, pero por que non duran os galegos e duran outros? Esa foi a pregunta que me fixen. E hoxe se sabe que un viño galego ainda ten máis potencialidades para durar. Por que? Porque ten o que non teñen outros, que son acidez tartárica. Diversos ácidos que favorecen o avellentamento do viño. Por tanto, nosos viños poden durar tanto como os da Cochinchina. Así que eso hai que eliminalo. Bueno, pues Eladio Rodríguez, moitísimas gracias. Imos te deixar que estades moi atarefados. Hoxe espérase tamén moitísima xente. E de corazón, viva o Viño do Ribeiro, viva a Adega Tarabelo, hai que dicirlo claramente, e viva a 63 edición desta feira do viño da capital do Ribeiro, en Ribadavia. Moi ben, veña.